As pantallas nos coches acabaron por desterrar os botóns físicos, pero manipular un dispositivo táctil mentres conducimos fai que non esteamos atentos á estrada. Coches e pantallas, unha sociedade inseparable nos nosos días, unha digitalización que acabou cos botóns físicos e que cambiou a forma de conducir. Tes acceso tanto a Google como os controles para controlar a temperatura do vehículo, podes acceder ao teu teléfono, se queres ir a algún sitio GPS, tes todo. Un coche sen pantallas é inconcebible nos nosos días, pantallas que gañan en presenza e en tamaño. Xestos como poñer a calefacción, subir o volumen ou mesmo cambiar a emisora de radio a través dunha pantalla táctil cada vez son máis comuns. De feito, as pantallas de infoentretemento prácticamente acabaron por desterrar os botóns físicos dos coches, pero estímase que cada un destos xestos, manipular a pantalla en marcha, fai que apartemos a mirada da estrada de 6 a 7 segundos, o que a unha velocidade media de 100 km por hora implicará non ver por onde imos durante 180 metros. As pantallas van ligadas ás distraccións ao volante, ou o que é o mesmo, a primeira causa de accidente mortal nas estradas. A hora de conducir, aprender a dirixir a atención ao verdadeiramente importante é fundamental. A atención selectiva é que nos debemos saber ignorar o que nese momento é irrelevante e darlle importancia ao que realmente é relevante. O manexo das pantallas a veces é estritamente necesario, pero hai que saber cando e se pode manipular esas pantallas. Ante a tentación de deixarnos levar polos estímulos dunha pantalla é necesario actuar. Por iso, desde xaneiro, o organismo que se encarga de puntuar a seguridade dos coches en Europa, EuroNCAP, penalizará os automóviles con poucos botóns físicos.